A berrea apenas se conserva en poucos lugares de Galicia, pero aquí aínda resoa un son de forza e vida que tenta seguir o seu camiño natural, nunha serra cada vez máis transformada polo ser humano. Eu canto para olvidar. A natureza do xistral fala alto, coa forza do vento e das criaturas que aínda resisten. As penas que levo dentro, as penas que levo dentro, para así non me mataré. Unha natureza que asemellaba calada por mor dos eólicos, pero que fala a través da presenza do noso maior depredador, o lobo ibérico, que aquí, na Serra do Xistral, atopou un refuxio único, mantendo unha das poboacións máis importantes da península. Un guardián silencioso destes montes, esencial para o equilibrio e a vida salvaxe que aínda perdura. Mais nestes montes non todo é vida salvaxe. A presenza humana tamén forma parte desta paisaxe, mantendo os usos tradicionais da montaña. E quen sabe, entre as vacas que aparecen aquí, igual mesmo se agocha a futura Miss Vaca galega, ese concurso tan noso no que cada ano buscamos a vaca máis fermosa do país.